Apareceron un cadáver e un coche, os dous calcinados no monte queimado no incendio forestal de Toques. A Policía Xudicial investiga as causas que rodearon a morte dunha persoa que apareceu calcinada no interior dun coche. Tal como iba o cadáver non se podía confirmar se era un home, se era unha muller. Un incendio fora de control que destapou un crime veciñal. Unha morte planificada que nin as chamas puideron agochar. Dous irmáns no banco e unha aldea que segue clamando xustiza. Ingredientes máis que suficientes para poñernos mans a obra co catedrático de Psicoloxía Forense, Jorge Sobral. Que tal, Jorge? Benvido a nosa mesa de novo. Gracias. Como estamos? Moi ben, encantado de estar aquí. Alegrámonos. E hoxe, por primeira vez, temos en Expediente Oculto o sarxento Marcos Martínez Manteiga. Como estamos, sarxento? Moi ben, moitas grazas por invitarme. Benvido a Expediente Oculto. Vostede investigou de primeira man o caso de Toques, que é o que nos vai ocupar esta noite. Pido un titular moi rápido antes de meternos xa en materia. Un crime resolto grazas á ciencia forense. Pois, se lles parece nas súas casas, imos a coñecer mellor as claves deste crime e volvemos á mesa para analizalo. ...27 de marzo de 2019. Un incendio forestal no concello de Toques activa todas as alarmas. Son as 10 da noite e as primeiras brigadas desprázanse á zona boscosa para plantarlle cara ao lume. As lapas érguense con forza de grande altura e dificultan o labor dun incendio que acabará devorando preto de 40 hectáreas. Nada presaxe o que está a piques de aparecer ali. Un vixiante forestal repara nun punto no epicentro. Entre cinza e terra quente atopa un vehículo calcinado. Restos humanos. Unha descuberta que muda o incendio nunha escena criminal. Os axentes da científica desprázanse ao lugar para recoller cada indicio posible antes de que a chuvia, o vento e o paso do tempo borren as probas. Urxe poñerlle nome á vítima. A paraxe é inhóspita, afastada, pouco transitada. Non parece un lugar no que alguén acabe por accidente. Ese lume puido ser parte dun plan, un intento de facer desaparecer algo ou alguén. Cando chegan os primeiros resultados forenses, unha certeza despexa as dúbidas. A vítima morrera antes de que as chamas se cebasen co corpo. A identidade non tarda en confirmarse. Era Julio Lea, un veciño do lugar que desaparecera unhas horas antes. Pero a morte non o sorprendera no monte. Alguén o asasinara a golpes, mirándolle a cara, e despois levou o corpo a Tali. A partir dese momento, todas as pistas comezan a mirar cara ao mesmo sitio, a aldea de Nogueira, un lugar onde os silencios pesan, onde todos se coñecen, e onde as rivalidades veciñais levan décadas fermentando. Canto tempo pasou entre a desaparición e o lume? Quen foi o último en ver a Julio con vida? E por que alguén necesitaría un incendio para borrar as pegadas dun crime? Marcos, é unha chamada ao 112 a que destape este crime, pero realmente esa chamada faise porque había un incendio, ademais dunhas dimensións considerables, non? Sí, así é. No momento que chegan os bombeiros son os que atopan un vehículo calcinado e xunto a él un cadáver tamén totalmente carbonizado. E son os que dan, lóxicamente, a sinal de alarma. E cal é a primeira hipótese que vos barallades cando encontrades un vehículo queimado e un corpo ao seu carón? Que pensades? Nun primeiro momento barallamos a posibilidade de que fora unha persoa que pudo ir a prender lume ao monte e, non foi capaz de sair. O que sucede é que cando se fai a autopsia, o médico forense é o que nos chama para ter unha reunión, e nesa reunión é onde nos di que descubriu 3 lesións, concretamente 3 fracturas craneais, ademais de outra fractura no esternón, e a ausencia de fume nas vías respiratorias, o cal, do seu punto de vista, avalaba claramente unha etioloxía homicida. Claro, a pericia que tivo este forense, verdade, Toño? Porque esas fracturas craneais nun incendio poden ser compatibles co efecto das chamas. Sí, é que realmente o que estabas
analizar é o que lle chamamos unha morte violenta, é dicir, unha morte non natural. Calquer tipo de morte violenta se fai autopsia, que isto ahora mismo é un avance moi grande. Todos os cadáveres calcinados aparecen con fracturas óseas porque o lume non só queima, tamén fractura os osos pola diferencia de temperatura. Porque como que quebra os... Quebran os osos, entón aquí o que soubo facer coa pericia, por eso quizás o titular que fixo o noso compañeiro, era eso, que a ciencia forense avanzou tanto que ahora mismo distingue entre as lesións que son por lume, as lesións por golpe, entonces aquí o que fixo o médico forense dicir, non, é unha morte violenta, sí, pero é o que chamamos unha morte violenta homicida, de carácter de etiología homicida, e, polo tanto, hai que investigar quen foi e quen puido ser esa persona. E tiñades un cadáver, pero necesitaba despoñerlle un nome e un apelido. Como chegades a identificalo? Sí, para nós estamos ante o que denominamos un CSI, que sería un cadáver sen identificar, inicialmente, aínda que, dende un primeiro momento, partimos da hipótese que podía tratarse do dono dese vehículo, porque a matrícula, a pesar de que o vehículo estaba plenamente calcinado, a matrícula aínda era visible. Ademais, coñecíamos que ese veciño non estaba na casa e ninguén o había visto. De todas formas, o que facemos é contactar cunha irmán del, tomarlle o ADN, e unha vez que obtemos ese ADN, o que facemos é un cotexo co perfil xenético do cadáver que confirma plenamente a súa identidade. Que pertencía a Julio Lea. Efectivamente, ese cadáver que estaba a carón dese vehículo calcinado era dun veciño de Nogueira, o que imos a coñecer un pouquiño mellor. Nunha contorna tranquila, natural e apartada, Julio Lea vivía só na súa casa. Pero esa calma era só unha postal. Na súa vida a tranquilidade non existía. Na parroquia de Nogueira había algún veciño máis, pero Julio non tiña moitos amigos. Ao contrario, a rivalidade cunha familia da zona levaba anos medrando, a lume lento. Os irmáns Carreira eran coñecidos no concello, pero poucos se acercaban a eles. Chegaran a agredir o pai de Julio e mesmo un deles pasara polo cárcere. É xente conflitiva. Xa hai anos que tiñan rencías por varias cousas, non sei, pero eran veciños, é claro. Pero Julio intentaba seguir co seu día a día. Era un home agradable, de bo trato, que gañaba a vida como podía, de xornaleiro. Coñecía como a ninguén os montes e os camiños de Sobrado dos Monxes. E cando baixaba a vila, era unha cara familiar nos bares. Estaba todos os días por aquí, tomando un viño, exactamente. Pero baixo esa apariencia, mantíñase sempre en alerta.